da creación dunha banca pública. Imos manter agora un encontro con representantes de distintos sectores sociais da comarca da Coruña para explicar as propostas do BNG en materia de política económica e en particular a nosa proposta en materia de banca pública para facer realidade un banco público galego. E creo que nunca, como no día de hoxe, é máis pertinente volver a poñer o primeiro plano da mesa esta proposta, porque hoxe todos almorzamos ca noticia de que os recursos públicos que van ser necesarios para sanear Bankia se elevan xa a aproximadamente 20.000 millóns de euros, despois da primeira provisión de 4.000 millóns de euros. Hoxe vimos como o Goberno Central está barallando a posibilidade de todas as entidades intervidas integralas nun grande banco público estatal nucleado alrededor de Bankia. Eu quero este respeito facer dous apontamentos. En primeiro lugar, é unha proposta trampa do Goberno, porque non estamos a falar de crear un banco público con vocación de permanencia no sector financiero para que sexa útil para a financiación de economía productiva e, polo tanto, para modificar as pautas de actuación do sector financiero que están na orixe desta crise, senón que estamos a falar dun banco público concebido para, con recursos públicos, recursos de todos, sanear estas entidades e logo vendelas a precio de saldo ao sector privado. En definitiva, socializar pérdidas, repercutir no conxunto da sociedade as pérdidas xeradas polas malas prácticas do sector financiero. Pero, ademais, é un diseño total e absolutamente centralista. De consumarse ese diseño, estaríamos ante o tiro de gracia definitivo a pervivencia dunha entidade financiera en Galiza como é Nova Galicia Banco. E estaríamos ante a consumación do que era o diseño inicial do Partido Popular, quero lembrarlo, que era integrar Caixa Galicia en Caja Madre, que é a entidade ao redor da cal se nucleou Bankia. Polo tanto, estaríamos ante a perda definitiva do sector financiero galego e ante o debuxo dun mapa no Estado español dunha grande concentración e centralización do poder financeiro con capital en Madrid. O capital dos galegos estaría en Madrid, o destino dos nosos aforros estaría en Madrid, careceríamos nos da capacidade de influir en que se fai con ese aforro para que sexa un factor de investimento no noso país. E frente a ese deseño, hai outra alternativa, a alternativa que o Bloque Nacionalista Galego está pondo sobre a mesa: crear un banco público galego. En o que atinxe a Nova Galicia Banco, o Bloque Nacionalista Galego ten propostas, unha proposta incluso que se vai a someter a debate e votación no Congreso dos Diputados o vindeiro martes. Si xa existe unha participación de capital público maioritaria, que se transforme nun banco público que manteña a súa identidade diferenciada como tal, sin susumirse na nova entidade nucleada en torno a Bankia, e que se preserve a súa titularidade galega, facéndose a Xunta de Galiza ca representación pública nesa entidade que só teña, polo tanto, traslado a participación nos órganos rectores e de xestión desa entidade. E frente a isto, ten que posicionarse o señor Feijo. Está a favor dun diseño que conduce o que inicialmente se pretendía, a absorción das entidades de aforro galega por Caja Madrid, que Galiza perda a capacidade de controlar o seu aforro, de que o aforro dos galegos se invista en Galiza. Está a favor dese diseño? Está a favor dun diseño que vai facer que prácticamente todas as entidades de crédito teñan os seus centros rectores en Madrid, agás as entidades catalanas e vascas que van seguir mantendo entidades propias cunha presencia importante no sector financiero, polo tanto que Galiza descenda a segunda división, ou está a favor da única vía obxectiva que existe neste momento para preservar a galeguidade das nosas entidades de crédito e para que o crédito dos galegos repercuta no progreso do país, se invista no país, sexa un factor de desenvolvemento do país, e esa alternativa é a alternativa que o Bloque Nacionalista Galego está poñendo sobre a mesa. Polo tanto, o señor Feijó ten que definirse. Permítanme unha última referencia. Mentre o Estado está disposto a aportar 20.000 millóns de euros para sanear Bankia, resulta que non se adopta ninguna medida para que os 900 millóns de euros, que significaría resolver en Galiza o corralito das preferentes, devolver aos pequenos aforradores o diñeiro que invertiron nese produto complexo, enganados polas entidades financieiras, e que agora está asumindo a moitos de seus pequenos aforradores ante a perspectiva de poder perder eses cartos. Non se adota ninguna medida para que eses 900 millóns de euros sexan reintegrados a eses pequenos aforradores.